superiora. Taboada aproveitaba este luns o último día das súas festas patronais. A festa campestre do Oso na Medela é o plan perfecto para reunirse entre familia e veciños e despedir os festexos nun contorno natural e con opcións lúdicas para os máis pequenos da casa. Non faltaron a música nin os xogos populares e cada quen preparou o menú ao seu gusto para compartir en grupo. A festa do Oso é unha maneira de facer pobo e deixar a un lado as presas do día a día para abrirse máis á veciñanza e gozar do contorno recreativo.